Ignacio Tobeso, que é compañero meu de traballo ali no Conservatorio de Beiro, e tiña tamén unha... non é naval, pero casi. Tiña moi boa relación con Hernán, porque, bueno, tiña vivo aquí a tocar coa banda, bueno, e esas cousas, e, bueno, propuxémoslle que nos axudara no público, e nada, moitas gracias, gracias. Interpretaron agora, sabes que Mai quixera ser bailarina, é unha peza que, justamente, bueno, un día por ali por os pasillos do conservatorio, entregou unha plaxio. E sabías que tiña eu isto aquí? Resulta que é unha peza que estaba, que me corrixa Hortensia, que está por aí. Estaba publicado nun libro de poemas, non? En 1988 en Burela, pode ser? Xa non sei. Bueno, pois no medio do libro aparecía esta partitura. E, bueno, está feita originalmente para voz, percusión e piano. Pero fixamos nesta ocasión para piano e saxo soprano. E agora vamos continuar con Suatiña Vaneira, que é un quinteto de vento, para que non coñezan moi ben a formación de quinteto de vento, con instrumentos de vento madeira, máis unha trompa. O sea, flauta, oboe, clarinete, trompa e fagote. Nós aquí só temos unha trompa. Entón, temos que, bueno, arranxar un pouquinho. E pregunteille tamén antes a Hortensia e a Hugo, que é o director da escola, que tamén agradecer toda a logística. Si se fora interpretada alguna vez, porque non o sabíamos. E creen que sí, pero temos que revisar nos arquivos porque non sabemos se foi interpretada alguna vez. Se non, temos ocasión de escoitar. Sí. Digo que non. Hai debate. Bueno, poderemos disfrutala hoxe. Onde lle va tocar? Suatiña Vaneira en 2 momentos, balada e Habanera, de Hernán Nadal. Temos todos os programas. Temos todos os programas. Mira, a ver, espero que sí.
Thank